Bueno, pleno extraordinario, aprobación acta anterior número 7/17, algún cousa de acta? Abstencións. Votamos a favor. O punto segundo é a solicitude do denegado en pleno extraordinario de control da Xunta de Goberno regulado no artículo 106.1 do ROF, no que se aborden os presuntos incumprimentos da legislación vigente que se levan producido neste Concello durante anos no relativo a execución dos mandatos plenarios. E a todos, dentro do BNK, estamos co goberno local a que se convocase este pleno extraordinario, pois basicamente para dar conta dunha situación da que as persoas que consultamos, os expertos que tratamos, todos coinciden de que é unha situación sen precedentes a que estamos a vivir no Concello de Vigo. É unha situación que nos sitúa fora de calquera linde, por moi generoso se queramos ser, que poida ter a palabra democrática, que sitúa a este pleno na nimiedade, no baleiro máis absoluto. Unha situación que nos trae aquí e que parte de que a práctica totalidade das iniciativas que o BNG trouxo a este pleno foron sistemáticamente garradas nun caixón e non se les deu o trámite preceptivo ao pleno. Un trámite que, insisto, se establece na legislación vixente. O goberno local corresponde facer cumprir os mandatos plenarios, así se regula na legislación. Pero creo que moito máis alá do establecido na legislación vixente, eu creo que é unha cuestión que é previa e que é moito máis importante. Trátase do respeto á veciñanza. O pleno é o principal órgano de representación das veciñas e veciños de Soutomaior. Lóxicamente, corresponde ao grupo de goberno facer cumprir os mandatos que os veciños de Soutomaior, que os propios veciños de Soutomaior delegan neste órgano de representación. Por lo tanto, cando se está incumprindo un mandato plenario, o que se está facendo é faltando o respeto aos veciños de Soutomaior. Neste pleno, en función, insisto, do propio informe municipal que aquí temos, pois falaremos dele, o tempo haberá, porque eu creo que para analizarlo con profundidade, insistimos, a práctica totalidade das iniciativas do BNG, cando menos, se recalco isto de cando menos, dende o ano 2011 ata a actualidade, non foron tramitadas. Non foron tramitadas. Este pleno quedou baleiro de contido. A representación dos veciños de Soutomaior foi usurpada por parte do goberno do Partido Popular, que se arrogou o poder de decidir que é o que debo tramitar do que se aproba no pleno e que é o que non. Sitúase por riba do poder da veciñanza, sitúase por riba, en última instancia, da democracia. Nos creemos, insistimos, xa non o que iso implica de falta de respeto ao traballo das persoas que aquí estamos, que tamén. Xa tampouco no que implica de falta de respeto ás persoas que nos precederon, que estiveron aquí sentadas antes que a nós. Pensar que o traballo desas persoas, a pesar do que di a legislación, se garda nun queixo, non se tramita, e se di, en moitísimos casos, abertamente, no propio informe, que nos enviou. Abertamente, en moitísimos casos. Noutros, que non se solicitou a remisión do acordo, analizaremos tamén eses casos. Non pasa en ningún concello. En ningún.
que as iniciativas plenarias aprobadas por este pleno e a vida conta da aritmética política que temos neste pleno, polo tanto, aprobadas tamén polo propio grupo de goberno. Que se chegue despois, e cando hai que facer cumprir, insisto, como contempla a legislación, o ROF e a Lei de Bases de Réxime Local, que lle corresponde ao alcalde do grupo de goberno facer cumplir os mandatos plenarios. Pois que eses mandatos nunca se lle dese trámite, é que de verdade é algo que, insistimos, non se contemplan precedentes e sobre todo é algo que deixa a este Concello, pois de verdade, nun lugar no que nunca debería estar. Estamos, polo tanto, ante unha situación intolerable. Unha situación intolerable que, insistimos, non é algo que nos afecte simplemente os grupos da oposición, é máis. Incluso persoas que foron votantes do Partido Popular nos trasladan que é absolutamente intolerable a actitude do grupo de goberno. Porque é unha falta de respeto a toda a veciñanza, non só os grupos da oposición. Vos gobernades con maioría absoluta. Gobernades con maioría absoluta, a pesar de que o Partido Popular perdeu sobre medio milleiro de votos nestas últimas eleccións. Nos respetamos. Gobernades con maioría absoluta e nos respetamos a pesar das inercias que hubo nestas últimas eleccións e gobernades con maioría absoluta a pesar de que o grupo de goberno, a maioría dos veciños de Soutomaior, non votaron a opción política do Partido Popular. O Partido Popular non tivo o voto da maioría dos veciños de Soutomaior, pero a lei electoral, é certo, vos concedeu a maioría absoluta. E nós iso respetámoslo. Non pode ser de outro xeito, lóxicamente. E respetámoslo porque a lei, en democracia, hai que cumprila. Podemos estar de acordo ou non estar de acordo con ela, pero a lei hai que cumprila. E cando hai un goberno que non cumpre a lei, e despois veremos cales son os argumentos que se dan, pois eu creo que estamos nunha situación anómala que cando menos, e aí está o motivo deste pleno, exixe unha explicación. E a poder ser unha explicación un pouquiño máis seria, máis rigorosa que a que tivemos que ver nos medios de comunicación nestes días. Un pouquiño máis seria. Porque creo que a función para o que se agarda que aquí estamos hoxe é para clarificar posturas. Esa é a nosa intención. E para iso vimos aquí. Para que unha situación que é anómala se clarifique e se nos explique, despois iremos paso por paso, os porqués. Non para enlamar, non para difamar, non para mentir, como vimos de ver por parte do grupo de goberno. Creo que aquí estamos no lugar adecuado para poñer en riba da mesa esta situación. Eu creo que o primeiro paso para clarificar é establecer dous vieiros que eu creo que son cos que se está xogando a confusión. Cos que se está xogando a confusión. E que eu creo que é importantísimo termos claros. O primeiro, hai unha cuestión técnica, un debate que ten que ver co procedimento administrativo. E, por outra banda, está a execución política, o trámite que se debe dar. Na cuestión técnica, nos entendemos o cumprimento do 56.1 da Lei de Bases de Réxime Local, a secretarios, os servizos técnicos deste Concello, enviaron as actas, tanto a súa delegación de goberno como a Xunta, tal cal é preceptivo na lei. É un debate técnico. Ben? Entón, ata aí, entendemos que os servizos técnicos deste Concello pois actuaron. Agora, as actas, ese envío que se fai precisamente para que na execución que debe facer o grupo de goberno non se entre en confrontación coa lei vixente, nos atopamos con que esa execución que debe facer o grupo de goberno nunca se produciu. Ese nos di que, claro, que un mandato plenario se executa porque se enviaron as actas á delegación de goberno. Non pasa en ningún sitio, En ningún sitio. En todos os concellos hai que cumplir
cos 2 trámites plenarios, en todos. E consultados técnicos, profesores universitarios, expertos da administración local, secretarios de varios concellos e persoas, abogados que saben moitísimo disto, todos coinciden que así o trámite. E que, se non, é a pregunta é obrigada a que vimos aquí. A que vimos. A facer unha declaración de intención que despois non vai a ningún sitio, que este concello, que este grupo de goberno non executa. Estamos aquí para iso. E que se estamos aquí para iso, mellor non vir. Aforramos moitísimo diñeiro aos veciños. Non vimos. Facedes o que queirades, executades o que vos consideredes, pero facer paripés, por favor, non, porque a democracia é algo moi serio. É algo moi serio que debemos respetar e que debemos facer cumprir cada día. Polo tanto, aquí non se está nun proceso de fiscalización dos técnicos municipais nun traballo técnico. Non, isto non é un debate técnico. Non é. E canso un pouco a cuestión esa, verdade, de que por parte do grupo de goberno sempre se trata de descargar responsabilidades nos traballadores do Concello para facer do que son actitudes políticas, debates técnicos, no que vos resulta que pasabades por aquí. Hai mandatos plenarios nos que hai que tramitar determinadas cuestións que despois veremos. O grupo de goberno non as tramita, lóxicamente os técnicos municipais si fan os seus traballos, pero a culpa é dos técnicos. Non, por favor. Eu creo que isto require un mínimo de seriedade, un mínimo, e un mínimo de respeto pola veciñanza. Porque é curioso, para que os veciños o entendan. No pleno de organización, por exemplo, no que se contempla o salario do alcalde, hai que facer dous trámites. Lóxicamente, a acta do pleno de organización hai que mandala á subdelegación de goberno e hai que mandala á xunta, ese trámite, digamos, técnico-administrativo, pero despois hai que executar ese mandato plenario, porque senón non cobrades. Pero se executaste. A que sí? Ese executouse. Aí sí que cumprides os 2 trámites. Cando se trata das iniciativas da oposición, non se executan. Non, mira, non. Eu creo que isto exixe un mínimo de rigor. Polo tanto, nós creemos que para iso estamos, merecemos, os veciños do Sotomaior merecen unha explicación. Nós creemos que esta situación debe abordarse con seriedade e debe facerse porque creemos que é unha anomalía e creemos que clarificar isto e, sobre todo, que se nos deixe claro para que no futuro nunca máis poida acontecer unha cuestión destas, a nós o que se nos debe decir é cal é o procedimento que hai que seguir en cada momento por parte deste grupo de goberno. Porque cando menos dentro do ano 2011 mocións e iniciativas, algunhas de importancia capital para os vecinos, se diga que hai que instar, que hai que demandar da Xunta de Galicia e que estes escritos non se cheguen a enviar nunca ao rexistro da Xunta de Galicia para que se executen, non en cumprimento do artigo 56.1, senón para que se executen o trámite que é obrigado e que se fai, insisto, en todos os concellos. E que, ademais, que se faga constar aquí no informe, non é algo que me invente eu. No propio informe do concello se fai constar que escrito nos que se di explícitamente instar o Goberno do Estado a demandar da Xunta de Galicia, etc., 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 se di que non se solicita a remisión, pero se está escrito. Está escrito. E outros, porque aí onde vemos que a cuestión é un pouco burda. É burda. Nos que se di trasladar o presente acordo, enviar un escrito a directamente, se di non se enviou. Con total alegría, Con total alegría. Despois verémoslo, porque eu creo que é importante que os veciños coñezan e vayamos paso a paso para ver isto.
Nos, de calquera maneira, creo que os veciños de Soutomaior merecen unha explicación. Merecen unha explicación porque isto non é de recibo en pleno século XXI. E creemos que os veciños de Soutomaior merecen un concello democrático, un concello no que todos sexan iguais, independentemente da opción que teñen. E merecen un concello no que as iniciativas que os seus representantes tramitan e que son aprobadas polo pleno se executen. Creo que é un mínimo, moi mínimo, da democracia e creemos, e por iso convocamos este pleno, que merecemos unha explicación. Democracia hai. Democracia hai, tanta democracia hai neste concello que esta solicitud de pleno que se presentou por BNG en tiempo e forma, ou algún está en proceso de cambio de firma, ou algún non firmou e algún firmou máis de unha vez, precisamente. Non sei se me explico. Como? Non te explicas? Quero dicir que efectivamente, pois, algunhas das firmas que aparecen na solicitud, pois, teño moitas dudas. É mesmo unha acusación gravísima. No, esas firmas están... non digo que non sexen, digo que expoñen dudas porque se collemos o resto da documentación que empregades normalmente, algún estará en proceso de cambio de firma, probablemente. Creo que todos os que estamos aquí recoñecemos as firmas como propias. Non digo que non, digo que parece, digo que parece que algún está en proceso de, como falamos de democracia, falamos, esas cousas non le damos a maior importancia, pero que sí, que se sepa que a veces tamén se poden facer chapuzas sin querer. A veces se poden facer chapuzas sin querer. Por eso que, pero vamos, non lle damos a maior importancia porque... É que non sabemos cal é exactamente. Non, bueno, si sabemos todos, si sabemos que falamos. O que si é, bueno, si é importante é que está celebrando o pleno, que solicitastes e que a mí me parece que ten foi da forma máis correcta, pero non lle damos a maior importancia. Nós non temos caixóns para meter mocións. Aquí as mocións se tramitan, o expediente dos plenos e as mocións están, por que parece, que aquí as mocións o PP colles metes nun caixón con 7 cachaves e daqui non salen. Non, as mocións hai expedientes de pleno e as mocións estarán nos expedientes de pleno, no archivo, no seu sitio onde corresponda. Aquí non hai ningún tipo de a sensación que nós collemos as mocións e as guardamos con 7 chaves para que dali non salgan. E iso non é así. Eu sigo mantendo que as actas onde se recollen todas as mocións, non só as do BNG, non falas non só as do BNG, as do BNG, as do PSOE, as do PP, todas as mocións son remitidas tanto á Xunta de Galicia como a subdelegación do Goberno. E iso, o certificado do secretario do Concello onde di que, de acordo co previsto no artículo do Regulamento de Organización e Funcionamento das Entidades Locais, aprobado por Real Decreto 2568/86, os actos e acordos adoptados polo Pleno do Concello se remiten á subdelegación do Goberno de Pontevedra e á Xunta de Galicia no plazo establecido ao efecto. Quer dicir que si se remiten tanto á subdelegación como á Xunta de Galicia e, por tanto, é certo que as mocións se lle dá unha tramitación. É certo tamén que algunhas das mocións se quere que se reiteren e vos decíades que non se tramitara ninguna. Ahora cambiades o discurso e xa decides que a práctica totalidade xa non é o mismo, xa cambiamos o discurso e xa non dicimos ninguna. Por iso eu, cando dixestes ninguna, vos dixen que non estaba dicindo a verdade. E iso dixestes vos, non dixen eu, o de ninguna dixeste vos, non dixen eu. Entón aí estaba desfaltando a verdade, porque
ti sabes que houve mocións que se reiteraron, e algúns exemplos temos, que se reiteraron, ou seja, que se mandaron tamén, ademais, a que se manda a Xunta e a Subdelegación do Goberno, se reiteraron como poñían as propias mocións. Entón, non é certo, ahora cambiades o discurso e decides a práctica totalidade. Ou seja, a práctica totalidade, porque non sei ninguna como vos decides. Non sei se me están enganando ou era que se enganaba foi o que escribiu naquele momento que dicía ninguna. Por lo tanto, eu creo que, bueno, mellor ni todo é gris, ni todo é negro, ni todo é blanco, e mellor hai grises. E ao final, pois, resulta que todos temos un pouco de razón en isto. De todas formas, eu creo que estamos ante unha... que digas que non, eu creo que estamos ante un tema absolutamente administrativo e que eu non culpo a ninguén. Simplemente digo que as mocións, pois, algunhas non se reiterou o seu mandato, pero que eu creo que é un tema absolutamente administrativo, e iso eu sigo defendendo. E, polo tanto, non sei onde queredes chegar con todo isto, pero a min, desde logo, eu non teño moito máis que dicir do tema, é dicir, máis que ler o certificado da secretaria no que dice que se han mandado todas as obligaciones a la Xunta, e cando tú instas a la Xunta e se manda a la Xunta, pois estás mandando ao sitio onde se está instando. E, polo tanto, eu creo que isto non dá, vamos, eu non teño máis que aclarar sobre o tema, porque creo que está suficientemente aclarado. Eu, vamos, se digo, cambiades o discurso ahora, sacades de ninguna por o de práctica totalidade, e, polo tanto, eu que si teño claro que estades sempre dicindo que si a maioría, que si non sei que... Eu non vou pedir perdón por ganar as eleccións, de verdade que non vou pedir perdón por ganar as eleccións. Nos, a Leidón, ou a xente, ou non sei quen, nos dou a maioría, e gobernamos, pois, da mellor maneira posible para todas as vecinas, para todos os vecinos. Quero dicir que... E se cometemos errores, pois cometeremos errores. Que os vamos subsanando, pois subsanarémonos. Que hai errores que haya que subsanar, para eso estamos. Pero vamos, que aquí eu creo que as cousas se están facendo con absoluta normalidade, e creo que aquí a maioría non se está empleando de maneira como se quere facer ver a veces, de maneira arregladora e de maneira, bueno, prova delo é que vamos a ter despois no que fomos bastante condescendientes. O cual, pois, non teño máis que dicir sobre isto, porque a verdade é que isto non dá para nós non dá para moito máis. E ademais é que non penso volver a explicar. Creo que queda o suficientemente ben explicado. A min que andara traballando no banco dicíame que as cousas se as explicas un pouco tempo a xente pode entender. Cando te vas moito por as ramas ao final quedanse co do 7% e non acaban entendendo o final, que é o complicado, non sabes? E depois, a veces, pasan as cousas. Por lo tanto, eu con iso pois creo que aclaro a situación ao meu entender, e se vos tendes moito, pois... Ben, teño palabra. Sí. Ben. Tremendo. Que unha situación deste tipo se pretenda resolver con, non se sabe moi ben o que, de que nos enviamos cun trámite administrativo, que isto é un debate administrativo, cando durante lustros este equipo de goberno non deu trámite que é obrigado por lei. Mira, se tes un certificado, pois mira, se che parece, pedimos a secretaria se considera que os mandatos e que non
lo diga, que lo explique, que os mandatos plenarios executados polo pleno e aprobados deben tramitarse, non? Si deben ter un trámite por parte do grupo de goberno. Parecevos? O que pasa que a min non me gustaría que isto se dirimise nun debate administrativo. Me parece, teño que dicerse, unha situación, pola túa banda, políticamente cobarde. Cobarde. Que nos refuxiamos na secretaria dicindo nun informe dun trámite, un certificado da secretaria, cando sabes de sobra, porque o sabes, que ese informe, e corríxeme se me equivoco, fai referencia ao artigo 51.6 do ROF, da Lei de Bases de Réxime Local, nun artigo diferente, que no que se establece é o trámite administrativo do envío de actas. Ese trámite administrativo, sabes para que se fai? Precisamente para que cando se execute o mandato plenario por parte do grupo de goberno non entre en confrontación coa legislación estatal e autonómica. Para iso se fai ese mandato. Non ten nada que ver coa execución do mandato plenario. E sabes que é o peor? Que o sabedes. Sabedes que é así. Vos sabedes que iso non entra en contradicción co vos obriga de enviar o mandato plenario e de tramitalo. E a pesar de que o sabedes, empregades iso como un argumento que non se sostén nin medio minuto. E sabédelo. Empregadelo sabedes para qué? Para enlamar, para confundir, para que a xente non saiba o que está acontecendo. Como unha cuestión que se as firmas, que se... Mira, cada un dos concelleiros que aquí estamos facémonos responsables das firmas que están aí. Polo tanto, son as nosas firmas, punto. E que insinúas? A firma é un acto administrativo regrado. En tanto en canto recoñecemos é nosa. Cal é o problema? E que insinúas? Como sigues insinuando coa cuestión de que está guardado, están os expedientes no Concello? Home, algúns. Porque o expediente, por exemplo, do proxecto do primeiro instituto que presentaste, aquel de 360 unidades, desapareceu do Concello e pedímolo 20 veces e dixestes que voilà. É que ata niso, por favor, é que sabendo, e aparte, mira, eu tiña dúbidas se o argumento non do goberno ia ser o argumento tipo do rei, non? Perdón, me he equivocado, non volverá a pasar. Creo que despois do que aconteceu sería o menos malo. Tiña dúbidas se despois se cadra, que en efecto foi, optastes polo argumento da infanta. Non é culpa mía, la culpa es de los tempos, era de mi marido, yo non sabía nada. Entón, optamos pola vía infanta. Unha vez máis. Descargamos no traballo dos técnicos do Concello. E mira, é que a cuestión é moi fácil, A cuestión é moi fácil. E ver se ese trámite hai que facelo ou non, hai obriga ou non. Pero que, claro, que se queira obviar que aquí hai dos procesos diferentes e que o proceso político non o fixestes cargándovos este pleno, baleirando de contido este pleno, deixando sen representación a todos os veciños que optaron por forzas diferentes que non fosedes vos. E acabas de demostralo. Empregando o artigo 56.1, cando sabes que non ten nada que ver con este, un trámite diferente, para garantir a legalidade do proceso. E argumentando que iso é execución do mandato plenario, pero é que nin así. Fíxate, vamos a facer un exercicio de enxeñería, se queres legal, e vamos a pensar que aínda estiveses no certo. Que non é, de ninguna maneira. O sea, non hai ni un só técnico que sosteña iso. Instos, perdón, non vou a utilizar a palabra instar, que senón despois non tramitades. Pero se vos parece, solicitamos informes de calquera experto, calquera técnico, e que nos diga se iso computa como execución dun mandato plenario enviar as actas en cumplimento da lei de bases. Estades de acordo?
Queredes levar adiante estes informes? Non sei, Pero, aínda así, vamos por partes. Mirade, para que vexamos como estamos. Pleno, eu creo que os veciños deben sabelo. 29 de setembro do ano 2011. Porque onde empezamos, moción do BNG para controlar as abusivas comisións bancarias. Na propia moción dícese, literalmente, instar a Xunta de Galicia para que a súa vez inste o Goberno do Estado. Esta moción nunca se chega a enviar e se di que non se solicita remisión de acordo. Pero fixadevos, pleno do 24 de novembro de 2011. Moción do BNG relativa á prevención do tratamento da violencia de xénero. Fixadevos, con que cuestión. Nesa moción non só aparece a palabra instar, senón que se demanda de diferentes administracións dar traslado deste acordo ao presidente da Xunta. Sabedes o que pon no informe da secretaria? Que non se enviou. É que non se enviou a presidencia da Xunta. E non está duplicado por ningún sitio. O teu argumento caese na primeira das mocións. É que non executastes. É que é evidente. Pleno 8 de marzo. Apoio ás persoas afectadas polos produtos financeiros de Nova Caixa Galicia. Fixádevos o que di na moción de tantas persoas afectadas pola preferente. Instar a Xunta de Galicia que adopte as medidas efectivas de protección dos clientes. Instar a Xunta de Galicia que exerza potestade que ostenta sobre Nova Galicia Banca, etc, etc, etc. Sabes o que di o Goberno? Non se solicita a remisión do acordo. Mira, instar a Xunta de Galicia. Mira, vou dicir o que di a RAG, a Real Academia Galega, de instar. Facer obxecto a alguén dun insistente, fixadevos, e firme petición. E por si non vos enterades coa RAE, se queredes a RAE, a Real Academia Española, repetir la súplica o petición, insistir en ella con ahínco. Pero vos decides que non se solicita a revisión do acordo. É unha vergonza. É unha vergonza o que está pasando neste concello. É un escándalo de dimensións mayúsculas. E vos decides que non, que é un trámite administrativo. Trámite administrativo que non acontece así en ningún concello do mundo, en ningún. Decídeme que concello hai un mandato plenario e non se executa. Decídeme. Pero que vamos a seguir por partes. Poderíamos seguir aí con melloras da moción do BNG relativa tamén ao sistema financiero, con a cuestión dos afectados polas preferentes, coa situación que tiñamos no Concello de Soutomaior, de dúcias de afectados polas preferentes, o BNG, a moción relativa ao sistema financiero non se enviou. E que consta como tal, como non enviada, non o digo eu, dice o propio informe. Melloras pleno do 27 de xullo de 2012, melloras na seguranza das instalacións no Peirao de Arcade, poñer en coñecemento de Portos de Galicia. Non se enviou. Onde está o rexistro de saída desta moción? Onde está? Decides que cumprides? Pleno 29 de novembro de 2012, e tendes razón. En todo o mandato das mocións do BNG executáronse en tempo e forma 3. Tes razón, fíxate ti, non son todas. Aí, mira, para que vexas que coincidimos, das 70, 80 mocións que hai, as iniciativas que hai, e das que foron aprobadas, fixádevos, 3 executastes. Que curiosamente coincidían con acordos de todos os grupos parlamentarios. Pero vamos a ver. Pleno 24 de xullo de 2013, mantemento de xulgados de paz e gratuidade dos registros civiles. Non se enviou. Expresar rexeitamente por instar a Xunta de Galicia a dar traslado deste acordo ao Goberno Central. Onde está o traslado deste acordo ao Goberno Central? Onde está? Onde está o rexistro de saída? Moción do BNG por mantemento dos partidos judiciais. Pero, a ver, poderíamos seguir ata infinito, porque son todas. Estou me saltando varias. Pero para que os veciños o vexan. Pleno 19 de maio de 2014. Moción do BNG por unha vivenda digna contra os financiamentos. Non se enviou. E así se fai constar. Non hai rexistro de saída diso. E así se fai constar no informe. Gratuidade dos libros de texto. Dice que non se solicita a remisión do acordo, que hai que demandar a Xunta de Galicia, neste caso a Consellería de Educación.
rebaixar o IBE ás perruquerías, coa situación que están vivindo as perruquerías no noso concello. Facemos unha moción que se aproba por unanimidade para que se rebaixe o IBE das perruquerías, non se enviou. Pero é que non o digo eu, está aquí. Non é que este dicindo o BNG, o portavoz do BNG, que se envíe ou non se envíe esa moción. É que está aquí, no propio informe do Concello. É unha ilegalidade como un mundo que non se envíe. 29 de xaneiro, tarifa eléctrica galega e outras mocións sobre a figura Rosalía tal, non se enviou. A tarifa eléctrica galega se di que non se solicita a remisión do acordo, cando se explicita de maneira clarísima, evidente. Moción apoio a reclamacións dos traballadores do mar. Vamos ser, é dicir, podemos seguir ad infinito, non? Ato infinito. Simplemente, para que vexas que somos xente que queremos chegar a acordos, pois tomar a palabra, e non quero, digamos, prolongar demasiado, estenderme demasiado. Pero podemos seguir con cada unha delas, todas e cada unha das iniciativas do BNG, todas e cada unha aprobadas por este pleno, son susceptibles desta análise. E que nos veña o grupo de goberno dicir que isto é un trámite administrativo é un escándalo. É un escándalo. É que se saca un informe da secretaria, de verdade. Nós non temos a máis de poñer a ninguna... De feito, solicitamos un informe, non quixemos seguir esa vía, porque creo que lle debemos un pouquiño máis de respeto aos traballadores do que estades demostrando vos. Pero que, vamos a ver, en todo caso, se solicitamos tamén un informe no que se faga constar si o que está facendo o grupo de goberno é legal ou non. Parece-vos? Estamos dispostos? Porque así non xogamos a confundir. Así poñemos as cousiñas claras. Pero por seguir e sair rematando, temos fixados ata que punto a actitude do grupo de goberno é ruín. Ata que punto é ruín. Porque primeiro tratastes de enganar. Despois manipulastes. Como tratades de enganar? Dicíades na prensa ao principio, marzo de 2016, a moción de apoio ás reclamacións dos traballadores do mar. Esa moción enviouse, dicíades, sí, claro. A moción é de marzo do ano 2016. Sabedes cando se enviou? 8 de maio de 2017, 5 días despois de que o BNG presentase por registro a exixencia de que se presentasen as mocións. E tratabades de decir, sí que cumplimos. 1 ano e 2 meses despois. Moción para demandar unha vía verde entre Pontevedra e Arcade. Tamén en marzo de 2016. Cando se registra cando se envía? O 8 de maio de 2017. Despois, cando dices, aquí é aquilo de que no propio acto de que vos estades enviando, estades recoñecendo que temos razón. Porque senón, alegando que se enviaron as actas, xa sería de abondo, non? Pero non, é que vos mesmos o recoñecedes. E despois é que xa, bueno, o mesmo coa moción del 11, coa transferencia del P9, que tamén se enviaron 8 de maio de 2017. Pero que despois hai algunhas que xa son de verdade de libro. E son de libro, por exemplo, a moción da Escola Oficial de Idiomas, para demandar unha moción en defensa da Escola Oficial de Idiomas, solicitada, elevada a este pleno, o 30 de setembro do ano 2015. Ben, a moción envíase o 17 de novembro do ano 2016. 1 ano e 2 meses despois. Pero que iso non é o peor, Iso non é o peor. O peor é que un mes antes, en outubro, un mes antes de que se tramite esa moción, Agustín Reguera saía na prensa, nunha entrevista que, por certo, se lle fixe vendo o Diario de Pontevedra, dicindo que había que saber cando parar de insistir, se aínda non enviaras nada, se a tramitaches un mes despois.
Mira, aquí tes o documento, o di no propio expediente. Tramítalo un mes despois. E ti estás dicindo que hai que saber cando parar de existir, se aínda non empezaramos. Este é o nivel, Este é o nivel de respeto pola veciñanza. Este é o nivel de respeto pola veciñanza. Entón, bueno, mirade. Eu creo, xa para matar, que hai cuestións que pola gravidade que implican non se poden dirimir con isto é un trámite administrativo. Non. Eu agardaba deste grupo de goberno un pouquiño máis de seriedade e un pouquiño máis de rigor. E non sei por que o agardaba, debe ser, non sei, esta fe que teño no humanismo, porque de verdad non levades demostrado nunca iso. Pero que agardaba un pouquiño máis, Sabedes que non é certo, sabedelo vos, E sabedes que o feito de decir que se envían as actas é unha excusa que non pasa o primeiro trámite de calquer estudiante de primeiro de Dereito. Sabédelo. Sabédelo que son dous procesos diferentes. E se non, que non lo aclaren os técnicos municipais ou calquer tipo de experto que vos queirades, Sabedes que son dous trámites diferentes. E que non hai reduplicación, non las hai. De onde sacas iso? De que se duplica? Pero que absurdo é ese? Non se duplica nada. Hai un trámite que, para garantir que as mocións cumpran a lei que se mandan a subdelegación, a Xunta, para que se asesoría xurídica, e hai outro trámite que onde se executa a moción plenaria, exactamente igual que como os puño o exemplo do pleno de organización. É que se vos, cando vos poñedes os vosos soldos, só enviades as actas, vos a día de hoxe non cobrades. É que esa é a situación. Os acordos plenarios requiren un trámite administrativo propio que hai que executar. Ou non? Pero é que a cuestión é que vos, cando se trata, e isto creo que é importante tamén, de mocións do PP, é que non fallades nunca, ou de propostas do PP. Si, de propostas do PP, acaban todas no DOGA, acaban todas publicadas as iniciativas do grupo de goberno do PP. Mocións porque apenas presentades, pero as propostas que se fan no goberno acaban todas no DOGA. Todas. Por qué? Porque se executa o mandato plenario, lóxicamente. En cambio, aquelas que teñen que ver con as iniciativas de oposición se gardan no caixón. E máis alá diso, porque ao final isto xa remata. Non é tanto unha cuestión, digamos, se se envía un documento, non de si se tramita. Eu creo que isto do que se trata, no fondo, é de respetar aos veciños, de respetar a igualdade, e creo que se trata de traballar todos e todas xuntos para que este concello mellore. Creo que iso é o que debería unirnos a todos e todas. Nós, dende logo, estamos aquí para iso. Pero mira, é que nós vemos, hai un ano e pico, un ano, máis ou menos, non teño prazo aquí, que se mandou, por exemplo, unha moción para defender o noso sector vitivinícola aquí en Soutomaior. Xa non falo das sanidades, que creo que quedou claro. As sanidades xa quedaron claras, xa que nas quiso ver vivas. Por certo, parabéns ao vosso grupo parlamentar por votar en contra de que en Soutomaior non teñamos máis médicos. Estaredes orgullosos de ter pedido o voto para nós. Pero, máis alá desas mocións, na defensa do sector vitivinícola, hai unha moción que se pide que hai que facer unha serie de xuntanzas dos viticultores para levar adiante esas xornadas que demandan os propios viticultores. Onde están esas xuntanzas? Un ano e pico despois. Como vou ser unha delas? Hai algunha partida nos orzamentos para iso? Non, e votastes a favor. Non vos dades conta de que supón un desprezo sin precedentes? Se non o queredes facer, votades en contra, e tendes maioría, e punto. Pero que non as executades, nin as que hai que enviar, nin as que non hai que enviar, nin as medio pensionistas. Non executades ningunha porque pensades que estades por riba do ben e do mal, porque pensades que estades por riba da democracia, e porque non cumprides a lei. No caso,
a mí non me gustaría que isto acabe novamente nun debate técnico. Pero se vos insistides, acabará. Veremos se é certo que ese trámite é trámite único, pediremos toda esa documentación que teníamos que pedir, e se vos pensades que iso é así, pero fagámoslo todos, todos igual. Porque non é. E sabemos todos que non é. Vos sabedes que non debate é técnico. Sabédelo. E sabedes que estades utilizando dunha maneira moi torticeira un certificado da propia secretaria para traer aquí a este pleno un debate técnico que non é tal. Sabedes que non é así. Por lo tanto, pido vos respeto. Respeto para estes grupos e respeto tamén, creo que, para os traballadores. Respeto todo. É dicir, tanto por grupos que máis se cabe para os traballadores. Eso, non sei se estabas despistado cando dixen que se algo se fixo mal, podemos... Non sei se estaba dixendo, pero sí que dixen. Que se algo se fixo mal e se pode mellorar, melloremos. Por suposto. Por suposto. Non pasa nada. Estamos dispostos. Se algo hai que mellorar, pois mellórase. Foi o único que dixen. É que non teño nada máis que engadir co que dixen antes, porque sería reiterarme e tampouco vou estar dicindo o mismo todo o pleno. Bueno, quer dizer que o que dixen antes reitero e non hai máis. Ten, pregunta para o goberno. Son, vos considerades que co trámite administrativo dades cumprimento ao mandato plenario? Pregunta. Vos considerades que... Non, eu pregunto, porque en todo caso é o que debe de facer. Vos considerades que cun trámite administrativo de enviar as actas a Federación tal cal se establece na lei de bases dase cumprimento ao mandato plenario, sí ou non? Porque iso é o cerrado debate. Entón contestállame, sí ou non? Non, é que ti cando acabes, acaba. Claro, é que isto, vamos, onde está? Queda claro, non queda... Non, queda claro, non. Aquí se algo se fixo mal, claro, que isto pretendade resolver, con se algo se fixo mal. Ahora xa deixamos outra vez a estrategia infanta, volvemos outra vez a estrategia rei. Ahora volvemos ao perdón, me equivocamos, non volverá a pasar. En todo caso, a mí gustaríame que por parte do goberno local se responda a seguinte pregunta. O goberno local entende que co trámite administrativo de enviar as actas se cumplen os mandatos plenarios, sí ou non? Temos que consultalo. Agora temos que consultar. Eu non son técnico administrativo, Vamos, temos un pleno para isto, dende aí convocado 10 días, Nos consultamos. Eu non son técnico administrativo. Segunda pregunta. Mira, entonces estamos de acordo en que xa que tes que consultalo, que se faga un informe por parte desta institución na que se dé resposta a esa pregunta. O que che digo é acabache ou queres seguir... Claro, é que... Pero vamos, é que eu intento resolver e clarificar algo que creo que é de vital importancia para os vecinos. Non, de vital importancia é todo, pero o que ti queres? Non, claro, non, que eu considero... Eu digo, a miña explicación, se che vale, ben, se che vale, pois, eu non teño máis que dicir. Pero que resulta que hai 1.600 veciños que exixen de nós, pero que exixen de nós un labor de fiscalización. E hai un concello inteiro que che paga un salario bastante oneroso, por certo, para que ti dé resposta ás preguntas desta oposición. O sea, non digas, o sea, que aquí nos reflexemos no de yo non tengo nada máis que decir, que era a escola do presidente de onte cando estaba sentado no banquillo dos acusados, e que repetides o do caso de testemunhas, perdón, como testemunhas, sí, é certo, é igual unha imaxe ben edificante. Non, está ben, non, mesmo nin moito menos, pero creo que é unha imaxe moi edificante. Non, por certo, é certo que non estaba sentado no banquiño dos acusados, estaba como testemunha dunha... Non, por favor, díxeme. Nun acto de financiamento ilegal do Partido Popular, partido no que todos os militares, por certo, en unhas mensaxes de correo electrónico que incapacitarían a calquer persoa en calquer país de Europa a seguir sendo no cargo. Pero bueno, é outro debate. Aquí vamos. Estamos dispostos a que, xa que se consultalo, se faga unha valoración técnica neste concello para que, se co trámite administrativo que ti alegas, digamos que, por favor,
Digo eu, é que... Pero non, é que se me deixas facer a pregunta, pois non podo rematar, pero estamos dispostos a que se faga un informe técnico para que se clarifique de que nos casos de enviar as actas, segundo o artigo 56.1 do ROF, queda o mandato plenario executado. Non sei se queda Pero non, digo, estás disposto a facer un informe técnico. O que técnico? dixe foi, se algo se fixo mal hasta ahora, corríxase. E non hai máis. Pero eu pregunto. E non hai máis. Pero eu pregunto. Claro, ti preguntas, e eu respóndoche. Pero é que eu non che vou responder o que ti queres. Entón, porque eu estou... Claro, é que ti queres falar por ti e por min. E non, eu vou falar por min e ti fala por ti. Entón, eu pregunto, o grupo de goberno, pero que non por ti, simplemente eu estou facendo unha pregunta. É unha pregunta absoluta, que se responde con sí ou con non. Estamos dispostos a que se faga, con sí ou non, que se faga un informe por parte deste Concello para ver se tal e como ti defendeches se cumpre a lei. Ti como concelleiro podes pedir os informes que queiras. Creo que non é así exactamente, porque veño de pedir dous e non foi así a cousa tan clara. En todo caso, a mí non me gustaría entrar neste debate. No, a mí tampouco. Pero insisto, que presentou o certificado tratando de facer creer que iso é execución co certificado secretario foches ti, Non. Sí, mira, aí o tes, en riba da mesa. Aí o tes. Eu dixen o que dixen. Claro, pero... Fágome cargo do que digo eu. Claro, exactamente. Entón, eu xa que argumentas iso, eu creo que a resposta lógica é esa. Eu non vou facer o que ti me diga, vou facer o que eu creo que teño que facer. Non, aparte eu creo que... eu alegro... Aparte creo que vai quedando moi claro, vai quedando moi claro, e creo que... Pois xa está. E creo que... A mí tamén me queda claro. Pero mira, vamos a ver unha cuestión. Eu creo que... A ver, aquí... esa presa que tes por rematar todo, pero esa presa, pero eu creo que porque cobras e para un pleno que temos 2 meses, temos un pleno deste gasto extraordinario que faz coincidir co ordinario, non pasa nada, créeme, por dar explicacións aos veciños e por contestar as preguntas. Creo que che vai no soldo, vaiche no soldo. Entón que cando che fan unha pregunta que simplemente pretende clarificar, porque é o único que pretendemos, clarificar. Ti empregas un argumento técnico, entón nós, lógicamente, pedimos ese contraargumento. E ti, ora queres escapear, non, acaba xa, e que non sei que se tal... Pero non, por favor. Eu creo que os veciños, dos que cobras religiosamente cada mes, exixen un pouquiño de rigor, exixen un pouquiño de respeto ás túas preguntas, porque nós, en ningún momento cuestionamos esa maioría absoluta. E como vas a ter que pedir perdón por gobernar cos camellos do Cani? Moito menos. Ao contrario, parabenizámosvos dende o primeiro día. Parabenizámosvos. Está consta na acta do primeiro pleno. Entón, chamei por teléfono. Entón, nos, nese sentido, unha actitude que creo que como non vamos a recoñecer iso. Agora, a maioría absoluta non está por riba da lei. Non está por riba da lei. E hai que cumplir. Que un grupo de goberno e un alcalde debe dar resposta ás veciñas e veciños. E cando é un caso deste tipo que non ten precedentes, insisto, isto é como o tema da autopista e os 600, non? Son todos os concellos do mundo que van ao revés. É Soutomaior o único no que estivestes baleirando de contido este pleno, non? Aquí hai persoas, e algunhas que xa non están con nós, que se deixaron moitísimo tempo das súas vidas para defender aquilo no que crían. E ti dis que isto se resolve mandando as actas. Non. O traballo desa xente merece un respeto. E non é digno dun grupo de goberno que se faz tanto esforzo e tanto traballo e tanta boa fe, pois traten de dicirnos que é un trámite administrativo. E, por tanto, creo que non merecemos un goberno que actúe así. Non merecemos. Mira, tanto respeto me mereceron algún dos dous compañeiros que probablemente o primeiro homenaxe que se lle fixo a un dos dous compañeiros foi neste pleno. Probablemente o primeiro homenaxe foi aquí neste pleno, cando presentou a súa renuncia como concelleiro, porque si a outras facetas,
convocouse un pleno extraordinario con ese único punto da orden do día. Con ese único punto da orden do día. Para que quedara claro e agradecerlle o seu comportamento e a súa dedicación por este Concello. O sea que as cousas tamén teñen que decir, e iso é certo, e está aí para ver, un pleno con ese asunto único da orden do día, no que era a súa baixa como concelleiro. Por lo tanto, respeto nós sempre, respeto sempre. Eu creo que, e nesa foto, creo que quedou ben claro o respeto que nós tiñamos e temos a todos os que estuveron a este lado. E aquí hai algunha presente que, ao mellor, non sei se se sentiu respetado ou non, pero, desde logo, irrespetuosos, non. Seremos millores, seremos peores, seremos uns demos ou seremos uns dioses. Pero respetuosos, sí, Tratamos de serlos polo menos, Que fagamos unha cousa mala, pode ser, e iso non lo discuto yo ni nadie. Ahora, respetuosos, bueno, hasta aí creo que hemos llegado, Hasta aí hemos llegado. E non creo que haya ningún compañeiro que haya pasado por esta corporación que se haya sentido irrespetado. Si esa é a palabra, que non sei se esa é a palabra. Pero respeto, hombre, e atención, non sei, cada un teria que dicilo cada un. Non o vou dicir eu, por suposto, eu non vou falar polos demais. Eu digo o que eu sinto e o que eu creo, Pero, desde logo, o primeiro homenaxe que se lle fixo a unha persoa que nos respetábamos moito foi aquí neste pleno, aquí diante. Aquí diante, O primeiro homenaxe, o primeiro de todos, despois viñeron máis. Pero o primeiro foi aquí, neste salón de plenos, Claro que sí. Eu creo que cando... Eres moi xoven e non te acabas, probablemente. É certo. Bueno, xa vou peinando canas. A cuestión é que, claro, as homenaxes, sí, pero despois o traballo desa persoa non se executaba. Claro, bueno, si esperemos. E non só esa persoa, moitas outras, que igual non estaban aquí representadas, pero que estaban dando callo para presentar mocións nestes tempos, Claro, para as homenaxes, e cando marchan, ademais, claro, sabémoslo moi ben. O sea, iso de por diante, sí, e por detrás meter o puñal, é dicir, sodes uns expertos. Non vai haber ninguén que o faga mellor que vos. Non teñades ningunha dúbida. Nese sentido, os meus parabéns, porque para poñer a cara dicindo que sí, ora, despois, pola parte de atrás, nada. Porque estas mocións están sin executar. Non é botar a man por riba mentras temos o puñal por atrás. Non, Respeto é iso. E afortunadamente, esta é a miña sensación, se tal vez tamén me equivoco, creo que cada día se vai dando conta máis xente. Pero é unha cuestión, vamos a ver, eu síntome tremendamente faltado ao respeto. Eu creo que algunha das persoas que foi portavoz deste grupo de goberno é que está aquí, incluso algún que non está aquí, mira, nas mocións que estamos en mandato, síntese tremendamente faltado ao respeto. Porque o noso traballo, o noso tempo de estar con nosos fillos, con nosas familias, que dedicamos a todas as veciñas e veciños de Soutomaior, para que vos non o cumprades. E que pretendades resolver isto con ese, se hai algo que mellorar, se mellorará, ou coa culpa non se sabe ben de quen é. Non, mira, non. Isto é algo moi serio. Moi serio. E creo, a vida conta, cales foron os argumentos, que incluso vos decatades, sabede. E por iso queredes pechar isto canto antes. En todo caso, a min, se algo me queda claro, é que non merecemos un goberno que actúe deste xeito. Non o merecemos. Poñer unha sonrisa diante,
sí, claro, hai que facerse as veces así, salirse na foto, pero despois actuar como actuades por detrás, non, non. E podemos dicilo con toda a vehemencia que queiras, pero contra a vehemencia están os datos. Están os datos. Así que, por favor, que non teñen ninguna dúbida, nós sempre tivemos respeto. Sempre. E hai cuestións aí, máis a vehemencia, loxa que vai haber un pleno como moitas veces podemos ter entre nós. E claro que nos merecedes todo o respeto. Agora, nós non facemos iso, non? Nós nunca faríamos iso. Nós, o traballo da veciñanza, respetámoslo moito. E as iniciativas dos veciños, este pleno respetámoslo moito. Que se poida resolver isto con, bueno, unha cuestión menor administrativa, non. E sinto moito que te ofenda. Sinto moito o dos empresarios o problema, que é certo. É certo. E ti sabes que é certo. Que o que pasou aquí non ten precedentes. Sabe. E sabes que os nosos compañeiros se sinten agaiados de ver como todo o seu traballo non foi tramitado. E sabes que así foi? Sabe, ti sabes. Sí, sí que sabes. De feito, todo o teu argumentario demostra. En todo caso, veremos que a veces tema, desde logo, isto non se resolve, nin se acaba, con se é o que mellorar, melloraremos. E isto non é algo que se pode decir que é un trámite administrativo. E creo que é o intento que se fixo de presentar o certificado da secretaria para decir que se cumplían as leis con ese certificado, de verdade, creo que é impropio dun alcalde. Impropio. Porque ti mesmo sabes que non é así. Sabe. Simplemente eu non vou a tensar ese fío porque creo que vamos a poñer unha persoa nunha situación complicada que creo que non merece estar. Pero creo que, de verdade, hai que ter estómago para sacar ese certificado e presentalo como unha execución dos mandatos plenarios. Nada máis. Moi ben, fazemos un receso de 15 minutos. Queredes?